Bos días, somos os nenos e nenas da clase de segundo e os vamos falar do traballo que fixemos do dragón de Komodo. O dragón de Komodo é tamén coñecido como monstro de Komodo ou varano de Komodo. É un reptil que pertenece á familia dos varánidos, é dicir, grandes lagartos con cabeza pequena, cola forte e patas grosas. Ola, este é o noso equipo, as listillas, e vamos a falarvos da descripción do dragón de Komodo. No noso planeta hai 5.600 especies de lagartos. O dragón de Komodo é a especie máis grande. Mide 3 metros, pesa entre 70 e 90 kilos. O macho é un pouco máis grande que a femia. Isto é 3 metros. Isto é o que mide o dragón de Komodo. Son de cor gris marrón claro por area e no seu corpo teñen zonas de cor verde e negro. Teñen 60 dentes afiados e se lle cae un volvelle a sair. Non teñen orellas externas, pero teñen unhas aberturas que lle sirven para escoitar. O sentido que teñen máis desenvolvido é o olfato, podendo oír presas a 9 km de distancia. En canto a visión, pode detectar unha presa a 300 metros de distancia. Este é o noso equipo e chámase o equipo unicornio. A nós tocounos falar do hábitat e a distribución do dragón de Komodo. Vive en estado salvaxe, no Parque Nacional de Komodo, en varias illas de Indonesia, chamadas Komodo, Flores, Rinca e Padar. Outros atópanse en cativerio, nos zoolóxicos, porque atraen a moitos visitantes. Adáptanse mellor ás zonas secas do bosque e as sabanas con temperatura que rolda nos 40 grados. As crías viven nas zonas do bosque ata os 8 meses de idade debido aos predadores. Ola, bos días, este é o noso equipo, os artistas, e vamos a falar da alimentación do dragón de Komodo. Aliméntase de preas, aves, mamíferos de gran tamaño, como cebras, cervos, cabras, cabalos, búfalos e sabarís. As vítimas son derribadas por mordeduras ou por golpes coa cola. As súas salivas ten moitas bacterias e posúen unhas glándulas moi velenosas que son capaces de paralizar a súa presa. Ata que a presa morre, o dragón vaina seguindo axudado polo seu olfato. Come cando pode para construir as capas de grasa necesarias para sobrevivir cando escasean os alimentos. O noso equipo chámase os arañas e nos tocou falar de a reproducción. A madurez sexual das femias é logrado aos 9 anos e os machos aos 10. Na época de apareamento, os machos loitan entre si en posicións verticais para conseguir aparearse coas femias, e o que caiga a chan será o perdedor. As femias emiten un forte cheiro nas feces que indica que están listos para aparearse. As femias poñen alrededor de 30 ovos que ten que ser enterrados nun lugar cálido e protegido dos depredadores. Pasados 8 meses nacerán as crías que miden sobre 35 centímetros. E isto é o que miden. Moitas das crías son víctimas dos depredadores e incluso de adultos da súa especie. Este é o noso equipo, os mellores. E os vamos falar do comportamento. O dragón de Komodo é o lagarto máis agresivo do mundo. Ten un gran tamaño e acada velocidades sorprendentes. É o único lagarto que pode trepar algo moi sorprendente debido ao seu tamaño. Son grandes nadadores e poden e moitas das súas presas que son atrapadas na auga.